Ben, pois, boa tarde a esta, benvidos a esta actividade centrada hoxe tamén nas Irmandades da Fala e particularmente nunha figura especialmente representativa deste período como é Manuel Lugrís Freire. Para nos falar da figura de Lugrís Freire temos connosco aquí pois o seu neto, amigo desta casa de moito, Manuel Lugrís Rodríguez. Mais pedironme que tamén vos falase un bocado non só da figura de Manuel, que vos va a falar o propio neto, mas tamén do contexto lingüístico, gramatical desa época en que nos situamos nestas datas que son as épocas das Irmandades da Fala. Entón, eu vou falarvos brevemente, antes de dar paso a palabra aquí a Manuel, vou falarvos da gramática do idioma galego de Manuel Lugrís Freire, esta edición original que podedes ver, pero desde a distancia. Vou seguir despaso para que a teñades nas mãos. Vou falarvos desta gramática porque supuxo na altura unha verdadeira, digamos, un verdadeiro acontecemento no contexto das Irmandades da Fala en que nos achamos. Se pensamos no resto das linguas do noso ámbito, o francés, o español, mesmo o galego falado en Portugal, chamado portugués, achamos que tiveron no século XV e XVI as súas primeiras gramáticas. A primeira gramática do ámbito galego-portugués é de 1536, feita en Portugal. A primeira gramática pro-galego, pensada só pro-galego, é a gramática, dignamente dese nome, é a gramática de Sacoarce, dada a lume en 1868. Entón, temos un contexto epistemolóxico gramatical certamente escaso respecto de outras linguas do noso ámbito ou de outras variedades da nosa lingua noutros países. Entón, esta é unha cuestión que hai que pôr en relevo, porque ás veces, cando se comenta a gramática de Lugrís Freire ou outra da súa época, ou alguna anterior, ou mesmo alguna posterior, sempre se di que algunhas delas teñen escaso rigor científico. E isto é certo, mas tamén hai que as pôr no contexto científico da altura no país, non só na obra en si mesma, mas tamén no país. Hoxe en día, falaba un momentiño con Manuel, hoxe en día facer unha gramática para moita xente é máis ou menos doado. Hai estudos previos, ou hai outras gramáticas, hai datos lingüísticos, hai información a través da internet, mas na altura non había estas axudas. Entón, cando Lugrís acomete a elaboración desta gramática, como día a profesora García Negro, é casi un solitario, porque, digamos, comeza a elaboración dunha gramática, el coñece tamén as gramáticas anteriores, coñece a gramática de Sacoarce, el pensa que é dialectal na altura, de feito, tiña un pouso ourensán bastante importante, mas ela comete esta elaboración porque as Irmandades da Fala non só se ocupan de proxectar en a lingua cara a cidadanía na súa defensa, mas tamén van ocuparse de elaborar en dicionarios, gramáticas, de dar en prestixio a lingua e de facer un coso que se chama, entre aspas, a planificación do corpus. Non só planifican o status, mas tamén corpus e status, para traballar por a normalización lingüística plena na altura. A gramática de Lugrís, como as gramáticas anteriores na época, presenta unhas características, e unha delas é que nace tamén nun contexto singular. Non é casual, por exemplo, que a gramática de Sacoarce ou a gramática de Virás, que pregue Sacoarce, mas case non merece chamarse gramática, ou a gramática de Cubeiro Piñol, que do ano tamén 1868, aparecen no Rexurdimento, contexto en que a lingua galega, a literatura galega, a defensa dos sinais identitarios do povo galego teñen a súa trascendencia tamén cultural e política e sociolóxica. Pois tamén nesta época, na época das Irmandades, na época de nós, as gramáticas, os vocabularios, aparecen porque hai esa vontade, esa efervescencia nacional para promover a lingua, a cultura e a literatura galega. Entón non é casual que aparece tampouco nesta época. E tamén non é casual que teña algunha que outra característica
tamén coincidencia con outras gramáticas, a de Lugris. Por exemplo, que tivo máis aló deses cenáculos de eruditos, xente preocupada coa lingua, as irmandades, tivo pouca repercusión xeral na cidadanía, no povo galego. Mas isto non é achacable a obra de Lugris, como antes é achacable ao contexto político, administrativo, en que se elaboran estes textos. A gramática de Lugris é tamén relevante por un feito singular. As anteriores, todas elas, e mesmo algunhas posteriores, están redixidas en español. A gramática de Lugris é a primeira redixida en galego, chamada Gramática do idioma galego. Hai tamén un compendio de gramática galega de R.A., que son as aventuras de Ramón Alvariño, que é o pseudónimo, se non estou educado, de Mirando Carlos Varellos, un compendio tamén moi pequeniño do ano 19. Mas como gramática propiamente dita, a primeira en galego é a de Lugris. Todas as anteriores están escritas en español, moitas tamén das posteriores. E de Lugris é a primeira que reivindica o uso da lingua, non só na defensa e explicación de como funciona, mas tamén na redacción originaria desta obra que hoxe estamos aquí a comentar, que tamén pois teremos ocasión de, se quixerdes, de facermos un debate coa presidente de Manuel aquí connosco. É certo que tamén é diglósica no sentido epistemolóxico, porque todo aquilo que non é estretamente descriptivo, todo aquilo que é, digamos, máis científico, é, digamos, sobreseído. Non se introduce a debater sobre cuestións gramaticais ou científicas, como tampouco os anteriores, como tampouco moitas das posteriores, porque iso pensábase que había que deixarlo pro español. Mas, o certo é que é a primeira en galego, a primeira que reivindica o uso galego nunha gramática. Hoxe sería realmente insólito pensarmos nunha gramática galega escrita en chinés ou en sardo ou en francés para galegos. Pois na altura esa mecánica diglósica de que a lingua das gramáticas estivese noutra lingua diferente da gramática que se pensaba describir para o povo que entregaba esa lingua, esa dinámica féndese de facto coa obra de Lugris. Outra característica que ten esta gramática pois é unha vontade de regeneración da lingua. É unha vontade, en todas as gramáticas do galego hai unha vontade moi evidente de prescribir ou de normativizar ou de indicar o que é válido daquilo que non é válido. Pois nesta obra tamén se evidencia con bastante clareza esa tendencia. Entón, estamos tamén nun contexto en que todo aquilo que é diferencial a respecto do español é promovido como trazo xenuíno da lingua. Entón, tomei aquí unhas notas da obra relativas a aspectos moi concretos da gramática galega que pondera como positivos. Por exemplo, o uso do infinitivo flexionado, di el, literalmente, é unha particularidade verdadeiramente conveniente. Efectivamente, o trazo que temos no galego portugués do infinitivo flexionado é unha das características que singulariza o noso sistema a respecto de outras linguas. Ninguén ten no mundo un infinitivo flexionado máis que o dominio lingüístico galego portugués, penso que o húngaro, mas por outros motivos que nos interesan, é outra lingua diferente, outra figura lingüística, é o mirandés. O mirandés é unha variedade de leonés falado en Miranda, no norte de Portugal. Alén disso non há máis nada. Hai tamén unha mostra do italiano de Nápoles do século XVI, que ten un caso singularmente dubidoso de infinitivo flexionado, mas a día de hoxe, quen ten infinitivo flexionado, o flexional é o galego e o portugués, é a lingua galego e portuguesa. Entón, é pondera isto como un trazo realmente singular dentro do noso idioma como, repito, verdadeiramente conveniente. Outra cuestión. Hoxe en día escoitamos, infelizmente moito, che dixo, me dixo, cho fago, me faz, che pido, que son, pois, verdadeiramente coiteladas contra a gramática do galego, non? Ben, a non ser que teñamos antepasados no Brasil, que colocan o pronome dun modo diferente a nós, non temos ninguna justificación para usarmos estes pronomes
neses contextos, nesas colocacións. Pois ben, tamén é consciente disto, e así como hoxe en día, algunas persoas reivindican que os pronomes teñen que ir no sitio adecuado porque conceden á lingua galega unha das súas características, que é a sintaxe, que a sintaxe é realmente o esqueleto dunha lingua, o léxico pode murar, podemos chamar a iso xanela ou fiestra, que non se altera, mas como perdamos o identivo visionado, como perdamos como se colocan os pronomes, falaremos unha cousa a saber o que é. Galego non será, desde logo, non? Ben, pois eu digo, literalmente, o bon uso e colocación dos pronomes é o que máis dá enxebreza ao galego. Outra cousa que se reivindica a día de hoxe, desde as aulas das universidades, desde os liceos, desde os ensinos de lingua para persoas como segunda lingua, é a colocación do pronome. Você xa o reivindicaba nesta altura, continuando os pasos tamén de Saco Arce e de outros autores anteriores, mas ele tamén fai fincapé nesta enxebreza do galego neste contexto singular. Outro trazo. Hoxe en día, escoitamos tamén, feliz ou infelizmente, vexo a María, vin a teu pai, escoitei a tua nai. Entón, esa preposición non pode aparecer nunca en galego. Non pode, non aparece nin no portugués, nin no italiano, nin no francés, nin no inglés. Aparece no español, tamén no galego, dá para pensar. Entón, bien, literalmente, cando o complemento directo do verbo designa nomes xenéricos, cousas ou animais, xúntase a él sempre posición. Aí xa case 100 anos, como tamén fixera Saco Arce, no século XIX, reivindicaba que non se podía usar preposición a neses contextos. E eu, nas miñas aulas, digo aos meus alumnos e alumnas que non se pode utilizar, tamén recollendo o legado do teu avó, que con tanto tino e con tanta certeza reivindicaba estes trazos singulares. Tamén vou porvos un último exemplo desta vontade de regenerar a lengua. Tamén hoxe en día ouvimos, e a veces vemos por aí escrito, anque veñas, non estou, anque esteas fora, eu estou dentro. Iso é un españolismo galego, non pode usarse. Dier, o adverbio ainda que é o verdadeiramente galego. Anque é un castellanismo. Pois tamén a día de hoxe temos que reivindicar en ocasións este ainda que, porque a praxe habitual da lingua leva a que apareza na rúa, na Coruña, en Lugo, Sobrado dos Monxes, na Fonsagrada, ese anque, que é un barbarismo na nosa lingua. E estas cuestións fan que esta gramática, a gramática do idioma galego, tiña esa vontade acertada en moitos casos de regeneración da lingua internamente do punto de vista gramatical. Porque entendía Luis Freire, a meu ver, que para se regenerar a lingua non había só que proxectar cara fora, mas tamén cara dentro. Entón, aquilo que era espurio, que era bárbaro, que era alleo, que danaba a estrutura da lingua, do léxico, debía ser eliminado se se quería realmente que a lingua se recuperase na súa totalidade. A gramática de Lugrís, como dixen antes, presenta trazos con outras gramáticas dentro desta tradición gramatical galega. E tamén, outra desas características é a vontade de ofrecer ao público lector non só unha descripción do xénero, do número, da sintaxe, do léxico, mas tamén unha vontade de faceren ver ao público que había tamén variedades de galego e que había unha produción literaria en galego, tanto do tipo de vista da autoría individual como popular, pois moi relevante, que o público tiña o dereito tamén a coñecer esta produción. Por exemplo, el é consciente de que tende a haber unha variedade común para todas as persoas escribir un modo máis ou menos equivalente, como acontece en todas as linguas no noso ámbito máis próximo. Mas que tamén coñece que hai diferenzas locais ou regionais. Entón, el non ten ningún tipo de problema en recoñecer tamén esa existencia de fenómenos locais, ou dialectais ou regionais e comentalos, porque realmente, a pouco que se pense, se unha lingua ten 4, 5, 6 palabras para designar un obxecto, fora de textos científicos é unha riqueza para esa lingua. Se só hai unha palabra para designar ese artiluxo que temos aí, se hai unha, está ben, se temos 4 ou 5, está mellor. Entón, ele é consciente destas
variacións dialectais e di, en moitos casos, a veces tamén incluindo suizos de valor sobre o que debe ser e o que non debe ser. El di que as formas tipo irmandad, formas das irmandade da fala, irmandad e libertad son formas dialectais. Formas dialectais que tamén con sentido di que son castelanistas. Os nomes terminados en ade siguen a mesma regra: irmandade, libertade, irmandades, libertades. Non debe de se facer o plural irmandás, libertás, moi común na época, escrito tamén, o tropedallo por diferencialismo, con sempre, casi sempre, claridás, irmandás, porque non existe no español, mas entiendes? El di, porque o singular irmandad e libertad son formas dialectais e castelanistas, e máis a engade. É unha contracción viciosa da terminación ade. Entón, ten tamén vontade non só de describir, mas tamén de dar conta da existencia doutras posibilidades de uso. E tamén para, xa concluo, para verificar que o povo galego ten unha lingua con unha tradición literaria non só de autoría individual, mas tamén popular ou tradicional singularmente grande, el adiciona na súa gramática o que ele chama uns aditamentos. Entón, eses aditamentos contén, por exemplo, unhas mostras literarias. Mostras literarias para que o público lector da gramática coñeza o que se fixo noutras épocas ou noutros autores, e tamén así que poida haber dignificada a súa lingua. Entón, nesas mostras literarias aparece, por exemplo, un fragmento do resume da Historia de Galicia de Florencio Mondamonde. Aparece, por exemplo, tamén un excerto dos xogos florales de Galicia, poner un discurso de Murguía, dos xogos florales de Galicia. Aparece máis exemplos do tipo de Rosalía, de Castelao, de Pondal, de Curros, para que o povo galego, en 1932, cando sai a gramática na súa versión inicial, e no 31, cando sai a segunda edición, pois teña tamén esa reflexión neses textos. E tamén, pois, como dicía antes, inclúe cantares do povo, cantares tradicionais, que levan sendo recollidos desde, polo menos, a época de Sarmiento, do século XVIII, máis que xa hai constancia deles, polo menos, do século XVII, non? E inclúe aquí, pois, 4 ou 5 cantares, algúns deles aínda hoxe frecuentes nas reunións familiares ou festivas, frecuentes tamén na de grupos internacionalmente conhecidos como os Parabéns, os Pirilampos aquí da Coruña, mas que, en todo caso, eran na altura ben coñecidos. Neses aditamentos tamén acrecenta unha serie de xiros que chama modismos ou idiomatismos do galego, tipo como agarrado como a lapa, bo como pan de comer, cada terra o seu uso, cada roca o seu fuso, que son, efectivamente, expresións, fraseoloxías singularmente productivas no ámbito galego, algunhas comuns con outras linguas románicas, mas que el considera que debe incluílas na súa gramática para que non sexa únicamente unha descripción de fenómenos gramaticais ou morfolóxicos ou lexicais. E tamén adiciona un vocabulario en galego-castelán para que as persoas poidan aprimorar o uso da súa lingua na súa praxe diaria. Por tanto, é unha gramática que ten unha vontade de resignación interna tamén, mais tamén externa, para o público lector que aprenda a aperfeizoar o seu galego e tamén que poida usalo con mellores condicións. Todo isto foi feito con máis cousas, con obras literarias, con a súa, digamos, activa participación nas Semanas da Fala por Luis Freire. Mais, para falar de Luis Freire, máis o pormenor, temos xa aquí, como antes vos comentaba, figura un amigo, Manuel Luis Rodríguez, neto de Luis, a quen cedo xa a palabra para que nos ilustre sobre a figura do seu avó de que hoxe falamos. Obrigado por a súa presentación. Despois desta institución tan didáctica e interesada, que sobre a gramática non tengo moito que decir, porque, francamente, eu non son un lingüista, ni teño tampouco conocimientos lingüísticos
pois non son de letras, son de ciencias, pero bueno, en este caso vamos a facer unha relativo de o que significou Lugrís dentro das Irmandades da Fala. A Irmandade da Fala que, bueno, xa vou aquí, estaba lendo precisamente este opúsculo que se editou con motivo destas charlas, que dice o 18 de maio de 1916 xorde na cidade da Coruña a primeira Irmandade dos Amigos da Fala. Antón Vilar Ponte convoca unha xuntanza, etc. Bueno, eso xa todos sabemos, é dicir, que levamos camiño de que o día 16 o 18, perdón, sexa o cumprimento do centenario das Irmandades. Luís pois, foi un dos convocantes desa reunión, un dos que acudiu á rúa de Río de Agua, onde estaba a sede da Academia Galega da Lingua. Foron ali convocados para intentar crear unha asociación para a defensa do idioma, a defensa da fala. Esta xa estaba en orde a un chamado que fixera Aurelio Ribalta un ano antes en Madrid, creo que foi, onde estaba, que pedía ou solicitaba aos intelectuais galegos de que fixeran algo para facer ou crear unha asociación da defensa do idioma galego, da defensa da fala. Isto que saiu da Academia pois foi a Irmandade da Fala da Coruña, que a primeira irmandade que se creou en Galicia. Pero eu quero constatar de que a fundación das Irmandades da Fala é o acontecemento quizáis máis importante do nacionalismo, bueno, do galeguismo, como se dice así, vamos a empezar por aí, do galeguismo en toda a súa historia, porque trascende no credo irmantiño, se alenta un compendio simbiótico de toda a ideoloxía emancipativa que estivo a cimentarse desde os tempos aqueles nos anos de 1846 de Antolín Faraldo, cando para mí é cando comeza o proceso que ainda estamos nele e que non hemos rematado, que se rematará en outro momento, evidentemente, que non hai dúbida ninguna que se rematará, o proceso constructivo da Galiza actual, da Galiza moderna, do que significa o país galego, non a nación, o país. Eso que falaremos posteriormente. En aquel 1856, Antolín Faraldo, no manifesto constitutivo da Junta Provisional del Gobierno de Galicia, pois en unha asamblea que fora en Lugo, se notou de que si esta Xunta Provisional se constituía como tal goberno galego con toda a soberanía de que fora necesario mantelo, e por un voto se rexeitou a idea, o que significa de que en aquel momento Galiza podía ter, non sei, prácticamente un Estado soberano en aquel momento, inda que con as limitacións do tempo, do espacio e do momento actual en que se estaba aquelo fraguando. Temos os recollidos os principios do provincialismo, do regionalismo, o galeguismo máis avanzado, e todo eso está recollido realmente no seo das Irmandades, como un proceso evolutivo máis avanzado, os alicerces do nacionalismo que aínda está en fase de pronunciamento cando no encontro constitutivo da primeira e originaria Irmandade da Coruña xuntouse o máis lúcido do intelectualismo galego como a xerme primisenio do movimento político-cultural que suporía o principal instrumento de acción nacional e que dará paso logo ao Partido Galeguista xa como exercicio máis formal de actuación política. Pero aquí vou a facer quizáis unha precisión que teño aquí escrito e que quixera que fose entendido de forma que non houvese dúbidas, que creo que aquí reside o aspecto máis importante e decisivo da existencia das Irmandades en isto, que era o seu máis salientable aporte ao proceso constructivo de Galicia como nación moderna, pasar
da conceptualización territorial como soporte ideario e causal, entendendo así o provincialismo e o regionalismo como antecedentes próximos para instalarse nun acebo ideolóxico de componente eminentemente político, o país como portador de soberanía de igualdade con outras nacións do mundo. É dicir, que mentre o provincialismo e o regionalismo entendían Galicia como un territorio limitado, como un territorio exclusivamente físico, a Irmandade da Fala dá un paso máis e non, Galicia sí, é unha nación que ten un territorio, pero é un país tamén, é dicir, que ten unha componente de persoas, de homes, de persoas, non? Humano, que terá que dar paso no seu momento a un soberanismo que o leve á constitución dun Estado soberano. E isto é o que se esconde dentro do ideario das Irmandades da Fala. E isto é o paso máis importante, quizáis, que se deu no proceso de construcción de Galicia dende, volvo a repetir, da época de Torí falando hasta a actualidade. As personalidades de Antón Vilar Ponte, convocante da Xuntanza Fundacional, e de Luís Freire, son os fitos fundamentais da xeración, convocatoria e nacemento da primeira Irmandade, estando a recoller, como decía antes o chamado que fixera Aurelio Ribalta como membro do Facto de Intelectuais en defensa da lingua galega, no que reivindicaba a creación dunha liga de amigos do idioma. Na cita coruñesa aparecen como asistentes, entre outros a máis dos dous mencionados, Antón Vilar Ponte e Luís, Mamón de Lores, Uxío Carré, Lois Porteiro Garea, Francisco Tetamanci e Ramón Vilar Ponte, entre outros, acudiron máis, que acoden a convocatoria no local da Academia Galega, na Rúa de Riego de Agua, e que ten como consecuencia a constitución dunha Irmandade de Amigos da Fala que tería como objetivo a defensa e exaltación e fomento do idioma patrio. En realidade, o papel de Luís vai moito máis alá da propia actuación súa no momento da fundación da Irmandade, porque estuvo presente en todos os eidos, en todas as facetas da Irmandade da Coruña, a que pertenecía a él. A súa participación foi moi intensa, participa activamente en asambleas de Lugo, Santiago, escreva a composición poética identificativa, como himno das mesmas, non sei se é esta, é dicir, na fala galega vive a alma da nosa terra, a redención de Galicia, nos seus acentos latexa. Pobo que o seu verbo esquece é traidor a natureza, como irmáns todos falemos a nobre fala galega. É dicir, esta composición poética sinxela e moi curta é a que se erixe como himno das Irmandades. Non sei por que razón sería, pero bueno, debe de gustar iso o texto, digo, sendo el é casi permanentemente membro do Consello da Irmandade Coruñesa, na que imparte, quizáis por primeira vez na historia do noso idioma, un curso de galego con clases os martes e os xoves, antecedente dos cursos que posteriormente o Facho faría nos anos 60 do noso século, bueno, do século XX, aqueles famosos cursos que tanto éxito tiveran, non? Sí. De que foran moi, bueno, foran moi promocionados, porque era o momento cumbre, precisamente o cumio do propio interese polo galego aquel instante daqueles anos 60. E tuvo estes cursos que estou falando agora, tiveron unha gran acollida de asistencia, feito polo que lle deron dentro da Irmandade o título de Mestre da Fala. E produciu infinidade de conferencias sobre os máis diversos temas, como unha importantísima do 16 de marzo de 1923 sobre etnografía galega, que tivo unha enorme repercusión nos círculos galeguistas da cidade da Coruña. Despois estuvo por moitos lugares dando conferencias, como fixera xa anteriormente cando aquela
aquel ciclo da solidaridade gallega, que era un movimento agrarista no que el participara nos anos 1910 aproximadamente, non? E que, pois, bueno, era unha repercusión grandísima en toda Galicia, sobre todo nun oído do labrego, na participación dos labregos por primeira vez, quizáis, na época moderna, en unhas, como diría, públicamente, e vou a facer unha cousa que teño aquí, que é unha cronografía de Manuel Luis Freire para que un máis ou menos todos coñezamos quen era, entender un pouco a biografía del, porque é que nos leva a saber como actuou, por que actuou e como actuou. Él naceu na cidade de Sada o día 11 de febreiro de 1863. O día 11, non o día 12 como din todas as biografías, porque parece ser que o día 12 é o día que bautizaron, que foi o día que se recolleron como o nacemento dele. Non, naceu o día 11 de febreiro. O seu pai fora un asetador no opósito de sal de Sada, pero perdera xa o posto aquel que tiña de asetador. A familia, pois, baixara económicamente moitísimo, estaba en unha situación difícil, pero así, pois, vivían esa de unha forma digna, pero moi modesta, non? Aquel foi un momento difícil en aquel 1963 para nacer, porque era un momento en que había unha enorme efervescencia política, era o momento dos pronunciamientos militares, houve cambios de réxime, cambios de dinastías, en fin, todo o que conlevaba incluso certo tipo de revolucións. Sobre todo, agrupaban xa naqueles momentos os nacionalismos periféricos no Estado español, como era Cataluña, País Vasco, e en estes momentos xa en Galicia empezaba tamén o famoso resurdimento, non? Asistiu na escola primaria, unha escola que ainda hoxe é moi recoñecida en Sada, é moi famosa, porque era un mestre que se chamaba Don Crisanto, que era un mestre liberal que había Sada naquela época, e que o día que se proclamou a Primeira República Española o comunicou de forma, digamos, solemne aos rapaces que tiña na aula, e lles deu o día libre, polo que, bueno, os rapaces se acordarían sempre daquel momento en que lles fixo unha declaración, digamos, casi de principios do que era a República, do que significaba, de que había un cabal ideolóxico que estaba en torno a todo aquel discurso, non? Este Don Crisanto, pois, foi unha persoa que tuvo unha gran influencia ideolóxica, vamos a decir así, para entendernos, en Luis, desde os primeiros anos da súa vida. E a Primeira República lle quedou grabada, a pesar de que tiña 10 anos, lle quedou grabada moi internamente, de forma que tuvo sempre moita relación con persoeiros que foran políticos naquel experimento republicano. De tanto así que no famoso meeting de Betanzos de 1907, en que se recorda porque é o primeiro meeting público en galego, era un meeting agrarista de solidaridade gallega, e que estaba en compañía de don Nicolás Almerón, que fora un dos presidentes da Primeira República Española e que era o presidente da Solidaridade Catalana, que era o primeiro movimento dese tipo que se fixera en España e que viniera aquí para
arroupar un pouco aos seus correligionarios galegos, non? E entón, en ese meeting de Betanzos, pois aproveitou Luís para dar un discurso moi florido, pero moi interesante, que se houbera tempo depois o volvíamos aquí, que a ver se nos daba tempo a leerlo, que era toda unha posición de caracteres en canto ao que significaba o agrarismo en Galicia e a importancia que tiña o mundo labrego na propia economía e na propia vida social de Galicia. Pero bueno, vamos a seguir en 1878 pasa a vivir a Soñeiro, que está ali cerca de Oleiros xa, e entra en 1880 a traballar como escribán no Concello de Oleiros, e todos os días tiña que ir 8 kilómetros 4 voltas para ir a pé desde o lugar onde ele residía, Soñeiro, ata o Concello de Oleiros. En unha destas viaxes el describe o que significou para el, digamos, o seu camiño de Damasco como galeguismo, é dicir, que foi no momento en que el se convertiu, por decirlo de alguna forma, a un galeguismo máis efectivo, e en que se fixo poeta en galego, porque hasta entón escribía o pouco que escribira en castelán. Tiña unha obra que teño eu, a casa que está feita a man, que está manuscrita por el, que se chama Mitología, que, bueno, xa foi reproducida en algunhas publicacións que escribían co gallo do Día das Letras Galegas do 2006, pero que era o único que realmente el tiña escrito este autor. Pero hai unha, non sei se teño por aquí, sí, vou lerlo aquí, mas que sería un pouco largo de ler todo o texto completo que teño aquí. Dice, chama Os Primeiros Versos, é un texto que fai el en prosa, que dice que no mes de Nadal de 1880, camiñando polo Quinteiro que dende Oleiros leva o porto de Santa Cruz frente á Coruña, escoita os sons dunha gaita tocada por un fato de rapazos que homenaxeaban o músico Marcial de Lardeliz, que estaban dándolle homenaxe ali no cementerio de Lians, que onde está el soterrado, non? Marcial de Lardeliz. Bueno, pero iso foi unha cousa que lo eu tal, bueno, e causou un efecto sentimental, e remata a narración dicindo: "Púxeme a ollar o panorama nocturnio que tan en carácter achábase no meu espírito. As sombras comenzaban a correrense polo val, mais aínda puiden ver a Torre de Hércules ao oeste e no sur a aldea de Carral." Bueno, a aldea de Carral desde aquí parece Carral. Esto volvía da foliada ao gaiteiro Chito, amigo meu, que ao pasar por unha pousada floreaba unha valente muñeira. Senteime a escribir, fixen os primeiros versos da miña vida e logo quedei amorroñido, dormido. Cando despertei, vi con sorpresa que os versos estaban feitos na garimosa lingua galega. É dicir, aquilo foi a conversión, digamos, definitiva, non? E este inocente texto é un texto moi inocente, porque francamente é así, parece que está quitado as liñas así destas de un pintor primitivista, non? Destos que escriben o que, bueno, que pintan con estes rasgos tan inocentes, non? Entón, ese desexo interior identificativo no que participa desde a nenez ensada, as beber no protagonismo do devir diario das vítimas da vida, porque el, ensada, interioriza moito todos os problemas que tiña a xente de pé, a xente dos camiñeiros, os labregos e todos aqueles que conforman de algún xeito o pequeno mundo do povo que se manifesta a cotío alrededor seu. Aquela situación social que ten unha denominación propia. E isto non é que unha cousa que inventei eu,
que é que transmitido moralmente por persoas da miña familia, sei que era o que el decía habitualmente, non? Dependencia externa do país, bueno, outras palabras, que pasa que eu o transcribo con desta forma, non? É o convencemento de que a solución a todos os problemas está en asumir cotas de decisión e, polo tanto, a dispoñer dos recursos propios sen inxerencias alleas. Esta idea central estará presente tanto na súa poesía como no seu teatro, contos, relatos, etc. En suma síntese, quizáis un tanto difícil de sistematizar no seu ideario humano e político e que escorre permanentemente na súa obra literaria. É verdade. Se vostedes ledes tanto alguna obra literaria de versificación, como os textos os teatrales, evidentemente, sempre este achegamento aos problemas do povo, ás miserias, ao ser humano como vítima das circunstancias que tocan do seu entorno, está presente sempre en todos, sobre todo nos dramas da primeira época, da famosa escuela regional de reclamación daqui da Coruña, non? Que fixo os dramas. Depois xa fixo máis adiante comedias, que era outra cosa, pero tamén dentro das comedias hai digamos, esta reivindicación. Aí o compañeiro como se chama, Picado, sabe algo desto, non? Sabes algo desto, non? Que ti hacías na túa obra, non? En fin, reclamado polo seu irmán Plácido, marchou a Cuba no 1883. Cando chega ali, bueno, pois se encontra con que hai dúas clases de galegos ali, aqueles que non consiguen nada, que siguen levando a traxedia que deixaron aquí, a siguen levando ali, e aqueles outros que conseguiron algo e que son, como el di, desleigados xa do propio país e da súa propia, digamos, existencia como tales galegos, non? Nada máis arribar a Habana, publica no periódico El Eco de Galicia, de Waldo Álvarez Insua, o poema Nostalgia, que consegue un enorme éxito entre os residentes galegos. E aquele que abre un pouco as portas da propia migración galega para darse a coñecer. E nomeado vogal do Centro Galego, ano máis tarde, escribe en colaboración con o seu irmán a obra de teatro Costureira da Aldea, de que vou falar un poquinho, entrega os ensaios de sección do permanente do Bandito Centro Galego, pero non chega a representante por diversas circunstancias aínda non aclaradas. A Costureira da Aldea é un texto teatral que estivo 100 anos, aproximadamente, un pouco máis de 100 anos, porque desaparecido. E no ano 1962, o meu tío, Urbano Luis, o pintor, atopou o manuscrito en casa e lle entregou á Real Academia Galega. E a Real Academia Galega, no 2006, cando se foi ao ano do Día das Letras Galegas, dedicado a Manuel Luis Freire, fixo unha publicación, hai unha publicación da Costureira da Aldea, que con todo, bueno, fixo unha publicación crítica, non? Pero moi ben, moi interesante e moi ben publicada. De modo que é unha obra de teatro que eu creo que non se deba de representar nunca. Me parece que o único que hai o texto publicado, pero sin representación. O funda o 5 de agosto, bueno, 5 de agosto de 1885, hai un feito importantísimo na Habana, que é a fundación, que confunda el, de A Gaita Gallega, que é a primeira publicación da nosa lingua, que sae unha vez ao mes e que ten unha errante repercusión entre a colonia galega e Cuba.
Bueno, posteriormente, por divergencias, o seu socio da Fundación deixa de participar en poucos meses de iniciar a andaina editorial da publicación e non a colaborar xa hasta que esta desapareceu. Posteriormente interven en varios actos no Teatro Tacón de La Habana, socio d'honor do Liceo Artístico e Literario de Regla e tamén do Casino Español de Guadalajara, así como membro directivo da agrupación Aires da Miña Terra. E ora, en 1894, hai un feito importante, que é a publicación da súa primeira obra poética, Soidades. Unha obra que ten un prólogo de Curros Enríquez, no que estegaba moito a trayectoria poética, a trayectoria primitiva como poeta de Manuel Luis, dicindo de que, en fin, que a pesar de que ten que traballar 12 horas diarias na tesorería de libros de diversas empresas que leva, que lle dá tempo ainda a escribir, a versificar, e rinde unha homenaxe, digamos, escrita no prólogo do libro, que aquí, bueno, podíamos lerlo, pero foi un pouco largo de ler, non? Unhas de cousas que hai por aquí para poder falarvos, casi paga a pena deixarlo, se ao final houbera tempo, podíamos lerlo. Casa con unha señora, unha chica, non? Conocemos de Iglesias, dunha destentada familia procedente da provincia de Pinar del Río. Ten con ela dúas fillas, a primeira morta, a outra, tal, etc. En 1996, cando comeza a problemática da Segunda Guerra de Independencia cubana, regresa para a Coruña. O feito de que se desate ali unha violencia grande en Cuba ten moito que ver con a súa volta a Galicia, porque el mismo di de que o perigo está en calquer rúa, en calquer paso, en calquer sitio, e que nunha rúa, por exemplo, vai andando, que nunha acera ou nunha beira rúa hai uns realistas e na outra beira rúa hai independentistas, e que claro, pode caerte a ti o mocazo, non? Encima, non? Entón, volve para aquí, para a Coruña, non é máis que chegar en 1997 e formar parte da Comisión Promotora da Liga Gallega, da que é un dos seus fundadores. Pero, en 1999, morre de parto Concepción, Conchita, que me chamaba ele, estando a causar o seu pensamento unha profundísima depresión, que o leva mesmo a posicións próximas ao suicidio. Isto foi real, que o sume nun escenario de somas, de oscuridades, de unha psicología abaceda, non? Enterran no cementerio de Santo Amaro, de aquí da Coruña, no epitafio, que manda gravar na súa sepultura mediante o seu estado de ánimo, di: Conchita, la muerte no impide que vivas en mi corazón. E ya está ali. Entonces, vexo continuamente ali, porque vivo cerca, vexo moitísimas veces que epitafio aquel mausoleo que lle costou 1000 pesetas no 1899, debía ser unha fortuna aquelo, non? Pero sale no sepulcro, non? E logo casa en segundas nupcias con Purificación González Varela, que era a miña aboa, que era profesora de música e procedente dunha familia ilustrada que tamén estivera en Cuba. E entón vou a facer aquí un pequeno unha reserva, que ela era filla de un señor que se chamaba Secundino González Valdés. Secundino González Valdés era un comerciante de negocios en Cuba, era unha persoa que estaba continuamente viaxando a Galicia, a Europa e a Cuba, e viña, porque comerciaba en cuestións de cosas de importación e exportación. E que ten importante isto? É importante o seguinte, que era a persoa que estaba
encomendada pola colonia galega en Cuba para transportar o diñeiro, unha alcancía que eles montaban e que reunían ali en Cuba para sufragar a vida de Rosalía de Castro. Silvino González Valdés era a persoa, o correo, os cartos que a emigración galega en Cuba recaudaba para sufragar a existencia de Rosalía aquí na Coruña, bueno, en Galicia, porque xa non vivía na Coruña, vivir ali na Rua do Príncipe, pero a veces xa non vivía naquela época, non? Entonces, fora para Santiago, vivía. Resumindo, que el casou, tuvo 5 fillos, un deles, precisamente, de pai, outro era Urbano González, que era o pintor. Foi un dos fillos que tuvo aquí. Entón, bueno, eu seguiría con isto, pero, bueno, son cosas que xa mellor para o que estamos falando das hermandades, se non ten tanto interese, pero vou facer unha cousa por encima, non? Entra nomeado presidente da Escuela Regional de Declamación, que é unha creación a que crea, realmente que non se crea o Teatro Galego Moderno en Prosa, aquí na Coruña. Se representan varias obras dele, sobre todo unha delas, A Ponte, que se representa o día 8 de xullo no Teatro Rosalía de Castro de 1903, e ese ano participa tamén na fundación de posta en marcha da empresa de suministro de auga da Coruña. É realmente o fundador, ele con outra persoa, son os fundadores da empresa de aguas de la Coruña, que é a empresa que se funda que é a actual Emalxa. Curiosamente, hai unha cousa, isto xa é unha anécdota, que ele era un gran amigo, íntimo amigo de Eduardo Pondal. Entón, o día que se presenta a empresa de aguas da Coruña, en un teatro, bueno, un hotel aquí da cidade da Coruña, non sei que hotel era, é un hotel daqui, un hotel céntrico, con a presencia de alcalde, concelleiros, o todo Coruña, non? Estaba ali presente. E el o leva ali, de que Eduardo Pondal redacte, ou bueno, faga unha poesía especialmente para ese momento. Unha poesía que Eduardo Pondal recita ali na fundación da empresa municipal na empresa de aguas da Coruña. É algo que non está moi coñecido por aí, e eu me enterei porque houve alguén que me dixo e me deu unha copia da propia da poesía. Bueno, entra aí a traballar, está prácticamente todos os postos da empresa, incluso termina sendo secretario do Consello de Administración. Estrea os dramas Miña, Gareiras, etc. É encargado dos versos da Loubanza no acto de decoración poética de Curros Enríquez. En 1904, no mes de abril, acude ao homenaxe aos mártires de Carrola. É unha fotografía que é moi coñecida, está con a bandeira galega ali no monumento aos mártires, e que pronuncia un florido discurso. Digo florido por non decir que era un discurso bastante penetrante en canto as súas ideas, e que ten moita trascendencia, porque é unha manifestación de galeguismo, de puro galeguismo ali, que se dá a coñecer moito na prensa do momento na Coruña, cousa rara, porque en aqueles momentos non había moita difusión deste tipo de actos. Pero é que aquel mismo ano, en 1904,
é un dos fundadores da Asociación da Prensa da Coruña, da que é nomeado primeiro presidente Urbano González Varela. Era o irmão da miña avoa, muller dele, era cuñado dele. É un acto que se celebra no Circo de Artesáns de aquí da Coruña, e que está, bueno, todos os periodistas, digamos, acreditados de aquel momento, todos os diarios, todos os periódicos da localidade. Bueno, el pois participa como vocal da súa primeira directiva, pero non ten máis que eso de que está ali presente, sobre todo porque o leva o seu cuñado, que, por certo, é un gran pintor tamén. O que pasa é que tuvo pouca difusión posterior porque morreu moi novo, morreu aos 30 anos, me parece, 28, 30 anos, morreu en plena xuventude, realmente. E era unha persoa que había estudiado en Nova York, en París, que foi despois profesor da Escola de Artes e Oficios da Praza de Pontevedra, que creo, isto é unha cousa que creo, porque por que veixeron, que fora que collera o posto que deixara o pai de Picasso cando estuvera aquí, pero posteriormente fora ele o que estuvera, pero estuvo moi poquinho tempo, estuvera un ano apenas, porque morreu. Foi unha cousa que non sei que tipo de enfermedade tiña, pero foi unha enfermedade galopante. Xa pasamos ao 1916 para non meternos en máis historias, que é un dos fundadores da primeira Irmandade da Fala da Galicia, a Irmandade da Fala nos locais da Academia. E incluso participa tamén, porque ele é unha persoa polifacética, foi escritor, foi conferenciante, foi disertador, foi teatro, poesía, incluso periodismo, porque escribiu tamén foi sindicalista, que non o sabía, non hai moito, que fundou a Asociación Auxiliar de Dependientes de Comercio de la Coruña. Bueno, pues tamén foi sindicalista, según parece. Efectivamente, tiña un segundo afiliado. Eu quero falar un poquinho das Irmandades da Fala, que é unha cousa que, en fin, pola que ímos aquí. Ele estuvo, volvo a repetir, en moitas historias das Irmandades, en todo, prácticamente. E unha que quisiera incluso leer aquí, porque é unha cousa curiosa, e non sei se non será un pouco largo de ler, pero que é isto, que me dixeron como cousa importantísima de que é o único papel que se conserva. Me deron unha fotocopia da Fundación Barría, que é posterior ali. E participou, en certo modo, como participaron todos, pero, bueno, parece ser que ele era un pouco o que sempre levaba a nota, non? As bases da escola do ensino galego. O ensino galego era, evidentemente, unha escola que había na Praza de María Pita, no número 17, está ali onde está agora, non penso que na casa que está ao lado de Paideia, non? Ali, sí, aquela, non? E había un comité, tiñamos os papeliños, non? Comité para as escolas do ensino galego, Irmandade da Fala, Praza de María Pita 17. Entonces, estarían moi ilusionados con isto, e pusieron a andar a escola. Pero as bases son interesantes, eu vou a lelas, ainda que temos tempo, non? Sí. Espera, deixa, mira, me estou pasando, non? Non, xa sempre. Bueno, mira, a base primeira di: o ensino nestas escolas farase no idioma español, si ben utilizando tamén o galego na leitura da nosa literatura peculiar.
e demais libros didácticos que se poidan obter, e para algunhas explicacións de leccións prácticas a fin de que os nenos poidan comprender mellor as ensinanzas dos mestres. Bueno, hasta aquí. Vale. Base segunda. As escolas do ensino galego gobernaránse autónomamente por un consello administrativo formado polo conselleiro primeiro da Irmandade da Fala, que será o presidente nado e presidente da sección de Cultura da EFALA, tamén da Irmandade, que desempeñará o cargo de secretario, o tesoureiro da mesma entidade, que neste consello será tesoureiro contador, e dous escolantes de ambos sexos e recoñecido galeguismo, que serán os asesores técnicos. Todos os membros deste consello terán voz e voto. Isto é bastante actual, porque os alumnos tamén forman parte do consello escolar. Non sei que non se inventou en estes anos, non? Base 3. Este consello procurará conquerir o meirande número de socios protectores das escolas do ensino galego, os que se satisfarán unha cota mínima de 2 pesetas mensuais, e ao mellor non quedan tampouco, non? É planta, peseta de planta. Solicitará a subvención de todas as entidades galegas da terra e do estranxeiro e fomentará, en fin, o maior número de ingresos para esta patriótica labor. Base cuarta. A Irmandade da Fala da Coruña comprometerase a ceder gratuitamente un espacioso local para o funcionamento das primeiras escolas. Bueno, isto. Base quinta. O boletín A Nosa Terra publicará mensualmente o estado de contas das escolas para a satisfacción e coñecemento dos contribuintes. Base sexta. Por entender que o maior rendimento no ensino é o da escola graduada, a primeira escola ten que ser para párvulos 4 a 7 anos, pois diste xeito e se como agardamos o éxito nos acompaña ao cumprir a idade máxima. Os meniños deste grado constituirase a escola elemental. Vale. Base 7. Ningún escolante terá ao seu cargo máis de 50 alumnos. Base 8. O ensino nestas escolas será gratuito, así como os libros e demais material preciso. Non estaba mal, Base 9. Non serán admitidos nestas escolas senón os nenos galegos e fillos de galegos, tendo dereito de relación os fillos dos socios preceptores das escolas ou os irmáns da fala. Base 10. Os libros de texto nas escolas designaráos o Consello Administrativo das mesmas. Base 11. Estas bases poderánse reformar cando o Consello así o considere conveniente. A Coruña, 8 de xullo de 1923. E logo ten aquí un aditamento, que isto sí que non sei que, supoño que será unha especie de propaganda ou algo así, non sei, para os fillos de Galicia. Fundar e soster escolas en Galicia e obra santa patriótica. Fundar e soster escolas en Galicia e obra santa patriótica. Vale. Galegos, si este nome que levamos desde que nacemos ten de servirnos de orgullo por aquí, estamos na obriga de axudar a propagar o desenrolo das escolas do ensino galego, porque si é obra santa e patriótica o fundar e soster escolas que rediman ao pobo galego da ignorancia en que está sumido, moito máis patriótica e máis santa ten de ser si estas escolas han de servir para inculcar nas xeracións futuras a verdadeira conciencia galega. Non lle abonda a Galicia que os seus fillos seipan ler e escribir. Galicia precisa que os seus fillos lean e escriban na súa fala para que sintan, que estuden na súa xeografía para que a coñezan e coñecéndoa queiran que lles digan das glorias dos seus homes para honralos, que beban das fontes da súa tradición, da súa cultura e da súa arte para que continúen sin influencias alleas e que saiban pola súa historia dos aldraxes e das persecucións das que foi vítima. Isto é o que fai a Irmandade da Fala ao crear as escolas do ensino galego, cuyas bases acompañamos as que saben. Bueno, isto é unha das cousas que importantísimas que já acomodou as Irmandades da Fala,
é que, evidentemente, Luis participou en toda esta cosa. Como participou tamén nunha cousa que quixera aquí, que é un pouco o aditamento tamén o que falaste antes da gramática do idioma galego, que o de o vocabulario. O vocabulario do idioma galego, que este é un vocabulario que foi importantísimo, porque quizáis, home, non é un dicionario, non, que é un vocabulario, pero sí ten moito interese, porque se puderamos tempo a ler o linear este que se chaman eles advertencias preliminares, veríamos de que tuvo un traballo de recopilación, un traballo de estudo importantísimo antes de chegar a súa publicación. De feito, teño aquí, que quero enseñalos aquí, o borrador das notas tomadas por Luis, tanto para a gramática, o vocabulario da gramática que foi anterior a isto, a gramática, como que despois asusou tamén para o vocabulario, que non foi solo o que un tal Mosquera tamén era o que estaba isto, pero bueno, pero sí que era un Salvador Mosteiro. Mosteiro, sí. Pois foi tamén, pero foron os que realmente levaron a práctica o vocabulario este. Ele continuaba como porque isto foi no 30, eh? O de gramática, claro. No, a gramática foi no 22. Pero está inspirado no de gramática. Que é como unha continuación do verbo. Isto é do ano 31, me parece. Do ano 33. Moré. Todo será Morécic. Sí, Estas son as notas que el fixera de A a B, etc. Tiña as palabras, logo ponía o que significaba. Por exemplo, estas as fai de galego a castelán. Non sei por qué, pero bueno, porque me parece que en principio era ao revés, pero bueno, pero era igual, realmente, porque haría outras por outro lado, non? Por exemplo, é unha cousa que quito así ao choco, non? A ver, esta é unha letra que teño que... Balbón, Fragor, por exemplo, Boedo, terreno pantanoso, etc. Iba facendo a traducción e logo, pois, supoño que iría porque recollendo. Estas eran as notas que tiña ele, estas foron atopadas nunha caixa que tiña el de madeira, que estuvo anos e anos e anos ali nun lugar que non había, o meu tío Urbano, pois, cando encontrou precisamente o texto da construida da aldea, encontrou un montón de cousas ali, e dixo, bueno, que hai aquí e tal, entón, foi dando unhas a unhos, outros a outros e tal, porque, claro, non quería que tampoco. Tuvo unha idea bastante lúcida, non? Decir, oye, por que se vai isto a perder? Pois se vai estropear para que se vai a perder. Unha cousa que... Bueno, o vocabulario do castellano gallego, que é importantísimo, que ten unha... Teño aquí un escrito que dixera eu, que é máis... Se me permitides que tenga este corto, pero quixera o máis anos. Dentro da actividade das hermandades e de salientar a súa participación no estudo do traballo de campo, escolma e, por último, a redacción dun modesto, porque modesto, francamente, pero bueno, pero digno, non? Vocabulario castellano gallego. Difícil de atoparse hoxe en día, é que é moi difícil de dar como original. Hai unha, creo que hai unha reedición, pero non é a mesma, claro.
pero que na súa sinxereza e reducida precisión acaba un valor importantísimo na escuta filolóxica e lingüística no noso idioma, onde achamos palabras case totalmente en desuso, pero dunha beleza indiscutible, e que en moitos casos era bo que os artesáns das letras trataran de recuperar, alo menos para a lingua culta e poética. Quero dicir que eu, cando moitas veces que escribí o galego, botei man do vocabulario, ainda que sexan palabras que quizáis son o mellor moi antigas, están en desuso, pero hai algunhas que sí que podes facer uso delas. Tengo devantito un vocabulario prodixioso apéndice, isto que é interesante lerlo, no que se tratan varias temáticas con formas aclaracións acerca de algúns términos. Bueno, isto o prefacio isto, esta vez de primeira, está en castelán, claro, non me traduxe porque va. Lo que se trata de varias temáticas como son las aclaraciones acerca de algunos términos, sinónimos o de otros de frecuente confusión. Como, por ejemplo, abaixo en baixo, de baixo, son, beizos, labios, bico, cheiro, ulido, arrecendo, palacio, pazo, último, derradeiro, etc. E outros moitos nos que se aclaran os seus usos con textos propios de Castelao, que é o que decías antes, de Rosalía, Cabanillas, Teixeira de Pascoais, que era Teixeira de Pascoais, inciso, era amigo persoal del. E estuvo varias veces en Portugal en compañía de Teixeira en o Porto, sobre todo cando iba a visitar a miña tía que vivía no Porto. E mesmo Pondal e Francisco Añón. Hai tamén unha lista de adverbios, preposicións, conxuncións e pronomes, incluindo as formas arcaicas. Outra lista con palabras que teñen distinto xénero nun ou noutro idioma. E por último, unha extensa comparación entre algunhas locucións ou refráns casteláns e galegos. Digno de ter en conta ese traballo das Irmandades, do que Luís foi o verdadeiro motor. É que é certo, de que para que o que estivera expresamente facultado polos órganos directivos das Irmandades na súa condición de mestre da lingua, con que anteriormente o proclamaran e no que declara de que como nuestro propósito es el de unificar lo más radicalmente posible la lengua gallega, hemos omitido buen número de voces comerciales. Todos nuestros intentos han sido encaminados a lograr una labor de universalidad. Vas a actuar un discurso desgraciadamente que non pode ser. Hai moitas cousas de, agora que falamos de actuais, porque é que aquí hai un texto que se chama Versos de Loita, en que fai aquí unha bolera, mesmo un parágrafo, porque sería un pouco largo de ler todo isto, non? Escribe, ele dice: sin recreármonos, sin propagandas, sin axuda das entidades e publicacións obrigadas a lle dar calor ao espallamento deste folleto, Terra Nosa, polo seu valor, polo seu propio peso, ábrese camiño por Galicia inteira e quebra triunfalmente a indiferencia que moitos creen existe na nosa terra pola leitura do galego. É dicir, isto podía escribirse, digo eu, con outras palabras, pero bueno, pero en este sentido podía escribirse hoxe en día, non? Porque, bueno, pois, si que aquí fala de porque firma como os editores, realmente o follero que o fixo, non? Porque todas as cousas ten aquí tamén un verso que quería ler, que é un verso que fixo dedicado precisamente ás Irmandades, que é unha cantiga dos amigos da fala, que o inclúe aquí, e que non se, home, si se coñece, pero non tanto como o himno, non? Dice, na fala galega vive a alma da nosa terra, a redención de Galicia nos seus latexos, nos seus acentos latexia. Pouco que o seu verbo esquece é traidor a natureza. Como irmáns todos falemos a nobre fala galega. Amigos da fala somos. E o amor a Galicia sexa, xa que de todos en hai, que nos axunte e nos protexe. En fin, estos son versos que
desgraciadamente están de actualidade hoxe en día tamén. Non sei se tirarme el rollo xa con esto, porque creo que xa vamos un poquito, ¿no? Vamos un pouco la entusiasmo. Estamos ben? Bueno, quería tamén que fazer decir unha cosa, que o traballo sei as asignadades que falamos con o mestre da fala, fixo o curso de galego, o teatro. En 1923 reedita Mareiras, unha obra importante. El volve a comedia máis ou menos estreando O Pozo en Vigo e Estadiña. Pasa para a comedia porque non quere, quizáis, mezclar o drama de lecer, como é o teatro para chegar ali e pasar o outro lado, con o que significa todo o drama que día a día está a sofrir por desveixo da xente, dos políticos, dos intelectuais, incluso da xente, dos señoritos de la Coruña. Ten discurso, como decía, en toda Galicia. Hai unha cousa que é importantísima, eu teño aquí completo, que pasa que tamén leo sería un poquinho largo, que no novembro de 1923 é un discurso que pronuncia no Teatro Rosalía de Castro con motivo da conmemoración do 4º centenario de Camões, e é un discurso que é unha non sei como decir, pero que fai del do luxismo unha fonte de coñecemento para o galego, o que decía don Cabanilla, irmáns afastados, non? En ese sentido o discurso no Teatro Rosalía de Castro da Coruña, que tuvo un interés moi grande ese discurso en todos os ámbitos do galeguismo da época. Non quixera cansarvos máis, senón de dixeron ao final unha lembranza do que foron as irmandades no contexto político e histórico de Galicia. Foi un paso adiante do proceso constructivo da propia nación galega, da Galicia moderna, non? Que, como dixen antes, que pasou do concepto territorial de nación ao concepto de país, que o paso anterior, como bien volvo a repetir, para fora do Estado soberano, que ainda estamos a pouco xa, pero bueno, non, algo falta, pero falta menos. Pero non, eu camiño irreversible. Irreversible. Entón non hai moito que pensar en ese terreno. É a nosa homenaxe que debemos de dar para ese momento. Penso que o maior homenaxe que podemos dar ás irmandades é seguir a súa trayectoria e facermonos do mismo procedimento, da mesma presencia que tiñan os condes das irmandades, levado en todos os sitios, en todo lugar, como bandeira. O que decía no primeiro número da Soterra, a bandeira ergueita. A bandeira ergueita non falo xa da bandeira física do país, non falo da bandeira ideolóxica, non? E esa é que debemos de levar. Decimos que vou ler aquí unha cousa que é importantísima, que é no linear da gramática galega, os últimos parágrafos que resumen, eu penso que resumen perfectamente o que é a lingua en este terreo das
do proceso constructivo de Galicia, que repito, ainda estamos nel, pero non só eso, sino o que significa a lingua, o entender de Galicia, o que significou para as irmandades e o que sigue significando para nós. Dice Luis Freire aquí no prefacio, no lineal da... como le chama ele aquí? Como le chama eu? Unhas palabras de autor, bueno, vale. Inda que moitos ou non, de que moitos ou non crean, non o crean, teñen a seguranza de que a fala galega, máis que a raza, máis que o propio chan, é o reflexo da nosa alma. O factor estático máis esgremio, o espello do noso etnos, a hostia sagra coa que os vós e generosos comulgarán de cote no altar da terra coa cobiza de haber grande e libre. Eu, vello soldado da santa e xusta causa, que no alborexar da mocidade xudei solemnemente defender a súa bandeira, quero chegar de Xionllos cabo do altar celta, en el, por esta ofrenda a aquelo que foi e será sempre luz que guiou e deu alentos non amargurados días da miña vida. A Coruña, 1922. E con isto nada máis, se queredes ter unha cousa. Eu creo que contestar alguna cousa que de sabela, estou encantado de decirlo. Agora comenzamos un pequeno coloquio, debate, se tiverdes algún tipo de cuestión, dúbida ou pregunta que quixen facer a Diputación de Pontevedra vai a poñer a área de cultura, que é o responsable do bloque, vai poñer nos pasos de peóns da cidade eses dous primeiros versos do himno das irmandades, non? A fala galega, a fala galega vive a alma da nosa terra, pois vais a poñer nos pasos de peóns. Mira, ti antes decías, e é certo que un pouco... A fala galega vive, sí, sí. Nese primeiro meeting no convite para o día de hoxe decíamos o número 1, non? Porque é o que crea o primeiro xornal en galego en América, o que fai o primeiro meeting en galego, que escribe a primeira gramática en galego, e o número 1, que o comentabas ti antes, o número 1 do libro de registro do Partido Galeguista, é dicir, se lle deixa a él o número 1. Nese meeting, para que vexades, falaba da emigración, e di así, bueno, algúns din que a emigración é boa, pois que lle pregunten os que teñen que emigrar, e se eles responden, veredes que negra noite de angustias, que doridos laios levan na alma o deixar en esta terra, que debía ser nosa, e que non podemos vivir nela porque non hai xustiza ni libertad, senón para esa maldita casta que chamades caciques. Xa me diredes que o linguaxe máis actual que o de hoxe, a da maldita casta. E quería ler vos outro que di aquí: hoxe resurden aqueles malos homes, que ben é certo que a mala erva non morre, senón arrincándoa de raíz e aplicándolle fogo. Hoxe volven a facervos escravos, a roubarvos o dereito de homes libres, e tedes que tornar a xuntarvos fortemente contra dos vexatos do caciquismo. Entón, eu creo que máis actual que a linguaxe dele é gracias, Miguel. O do número 1 do Partido Galeguista, isto foi, vamos a ver, o carné número 1 que llevaban era Castelao. Pero na asamblea que estaba, foi na Pontevedra, verdad? Na asamblea. No momento que lle iban a dar o carné, estaba el jurista ao lado de Castelao, pois, eu dixo, non, este carné que debe telo aquí o meu compañeiro, que é o que fixo pola fala, e tal, e dixo que unha cosa, home, eran moi amigos, e supoño que sería tamén un pouco porque eran amigos que dixo, porque eso, pero
bueno, realmente despois quedou así, lo puxeron como unha cousa, eu creo que máis ben, foi simbólico, non? Pero bueno, pero sí, figuraba como número. No, pero seguramente para recoñecer de Sí, iso, no, foi, está claro pero que foi é idea de simbólico, Castelao, pero... foi idea de Castelao no momento de que iban a entregar os carnés, foi cando el inicio de... Porque é o libro de registro que ten a Academia, que ten ese libro de registro. Eu a verdade é que me enterei na exposición do centenario da Academia, non? Porque, home, non deixa de ser, bueno, de valorarlle o traballo que fixo, non? Aparte de que se digo que eran amigos, moi amigos, viña a casa moitas veces a Coruña, estaban con él, xuntos, e iban a casa dele e tal, pero bueno, aparte de eso, pois, debo de recoñecer que sí, que efectivamente, pois, tiña un mérito superfluo, aparte do mérito propio, non? Hai unha igualdade tamén entre no que estabas contando, lembrábame cando te oía con Manuel María, non deses que, o sea, el di, hai que facer teatro en galego e escribe teatro en galego, hai que facer tal e ele é o primeiro en facer un pouco como Manuel María, non? Fai falta a poesía para os máis novos e escribe os soños na gaiola, non? Entón, son deses homes que nunca poderemos pagar todo o que fixeron, non? Manuel María, evidentemente, tamén era pioneiro, sempre. E o 26, non? Que o 26? Digo que o 26 temos a última das... O 26, o próximo día 26, temos a derradeira das conversas en Irmandade. Aquí estades formalmente convidadas e convidados. Entón, xa contando con a vosa presenza, invulgar presenza nese acto, e de novo agradecendo aquí a exposición e os datos que nos achegou Manuel, pois despedimos este acto, cerramos esta actividade. Un aplauso para Manuel, de novo, por